pois foi unha mañá como facemos sempre, solicitando a outros veciños, facendo pois moitos investimentos na gran maioría dos povos, bueno, sabendo que é un momento difícil. Non cabe ningún tipo de dúbida que o país está atravesando por unha profunda crise económica. Bueno, isto de alguma maneira pois notase na poboación, a certas veces non entende, bueno, ten razón por non entender por determinado tipo de axustes que hai que facer, porque non queda outra. A realidade é que hai que facerlos porque nos obrigan a facerlos, porque se non hai posibilidades económicas non se pode avanzar como un quixera. E claro, de todas maneiras, este tipo de axustes sempre non o entenden todos e cada un dos veciños. No caso noso, eu creo que o asumiu a gran maioría dos mesmos, porque, xa digo, seguimos mantendo esos resultados tan importantes como é lóxico, bueno, esperemos entrar nun ciclo, nunha nova etapa en España e no Concello que nos permita afrontar o futuro con máis forza, con máis dinamismo e con máis recursos económicos, que en definitiva o que fai posible todo tipo de actuacións por parte dos concellos. Falou vostede moito durante o pasado mandato precisamente desa política económica, deses axustes e de elevar a raxatabla as contas do Concello, non? Efectivamente, é que é obrigatorio, vamos, o Concello que non cumpra cos axustes, corre o risco de ser intervido incluso por a Administración Central. Hai unha serie de requisitos, de parámetros que hai que cumprir a raxatabla, como é a estabilidade presupostaria, como é a regra do gasto, como é o período medio de pago a proveedores, que é obrigatorio o cumprirlos. Que non o fai, entra nunha dinámica moi perigosa que lle dá pé que a Administración Central tome medidas serias contra as corporacións que non cumpren. O sea, que nos cumprimos, xa digo, a raxatabla porque nos obriga o ordenamento xurídico, porque de alguma maneira é bo. As facturas hai que pagalas e non se pode facer, como teño dito en outras ocasións, como noutros tempos, que se facían moitísimas cousas, pero que tardaban anos en pagarse, esas débedas estaban aí, eso traía consigo, en algúns casos, a ruína de algunhas empresas, non se podía estar sin facerlle fronte aos pagos. Hoxe os concellos están a gran maioría ao día, fundamentalmente porque o Goberno da Nación habilitou uns mecanismos que fixo factible o poder facerlle fronte a todo ese tipo de facturas que estaban pendentes nos caixóns na gran maioría dos concellos, e que de alguna maneira eso permite ter esa estabilidade que é obrigatoria e que eu creo que ademais a longo plazo é necesaria, porque está claro que non se pode estar por encima das posibilidades durante moito tempo. As posibilidades económicas son as que marcan as actuacións, un non pode estar endebedándose cada vez máis, inda que faga actuacións que despois non ten maneira de pagar. Por tanto, neste caso, o Concello de Carballedo está nunha boa situación, espero que cada vez este mellor e que isto nos permita facer políticas máis expansivas e de máis actuacións que en definitiva melloran as infraestructuras e redundan en beneficio dos vecinos. Os concellos teñen que contar habitualmente con outras administracións, non, para dotarse de fondos e para facer cousas para os veciños. Nestes últimos 4 anos foi máis difícil isto, pero cree vostede que chegarán agora os investimentos? Bueno, vamos a ver, os concellos os concellos teñen varios tipos de competencias, que son algunhas propias e outras son delegadas de outras administracións, e as propias a veces son exclusivas e tamén en concorrencia con outras administracións. En definitiva, eu digo sempre, os concellos son as administracións que menos recursos teñen, son as que están máis próximas aos veciños, as que os veciños a súa vez lle demandan todo tipo de servicios, pero elas a súa vez teñen que transmitir, porque como non teñen recursos propios suficientes para facerlle fronte ás necesidades, teñen que transmitir a outras administracións
pois esas inquedanzas dos veciños. E moitas veces pois iso é moi difícil, porque esas outras administracións, como non están cerca dos veciños, pois tampouco sinten e palpan esa necesidade que vemos nós, os que estamos pois na área política, por decirlo así, ao pé dos veciños, ao pé dos cidadáns, pois somos os que vemos realmente as necesidades e o que sinten e o que pensan. As outras administracións que ven as cousas desde os despachos, pois non lle dan a importancia que lle damos nós a todo isto. Eu creo que os concellos realmente tiñen que ter outro tipo de protagonismo, outro tipo de recursos que fixeran, que foran suficientes para cometer as necesidades que nos demandan os veciños. Pero non é así, desgraciadamente non é así. Eu creo que temos que mudar estas circunstancias. A media, por exemplo, dos recursos que proveen do Estado en Galicia é do 12% de todo o recado do Estado, cando en Europa a media da Unión Europea é do 25%. Calquer concello de Europa ten muitísimo máis recursos, muitísimo máis competencias que calquer concello de España. Eu creo que iso hai que cambiarlo, e o que pode facer un concello que non o faga outra administración, porque é o próximo ao veciño, o que coñece mellor toda esa realidade que estamos a ver. E, bueno, pero nós dependemos de outras administracións, como moi ben dixeche, enténdase por Xunta de Galicia, enténdase a Administración Central, enténdase tamén diputacións provinciais, que moitas veces non fan un reparto como é notorio a estas alturas do curso, pois é notorio que ese reparto a veces deixa moito que deixar, porque non obedece criterios de xusticia, non? Pois repártaselle o que teñen por conveniente os concellos que son de determinado color político dunha maneira, pois eu entendo que é absolutamente discriminatoria con respecto aos outros. Eu creo que as administracións non poden facer ese tipo de cousas. Hai que darle a cada un, que é precisamente a definición de xusticia, non? Darle a cada un o seu. Nos, Carballedo, non queremos ningún tipo de privilexios, pero tampouco queremos que se cometan injusticias. Queremos que todas as administracións nos traten a todos por igual, independentemente do color político de cada corporación. Así debería de ser, non? Carballedo, bueno, conta con dous hándicaps, non? Que son, é un concello moi extenso, non? E con pouca poboación, con perda de poboación, que é unha das cousas que ten que enfrontar. Que pode facer o concello ante isto? A perda de poboación, Carballedo é o concello número 36 da provincia de Lugo, dos 67 que existe, está na metade da tabla. Perde población, precisamente estes días pedín que me fixeran un estudo da perda de población. Perde de población exactamente igual que os demais concellos do entorno, na mesma proporción, ou quizá un pouco menos, pero é un feito evidente que Galicia está perdendo población, non só o medio rural, sino en toda Galicia. En algunha entrevista decía que Galicia perdeu ano pasado 18.000 habitantes, tres vilas como Chantada, que me parece unha barbaridade. Eu creo que ese problema, o que pense que se pode arranxar desde o concello, pois eu creo que non está, que ten un grave problema. Se pensa alguna corporación local que o problema da demografía ou do despoboamento de Galicia que se pode arranxar desde un concello, pois entendo que é un brindis ao sol, vamos, é un xesto de boa vontade, pero que non hai posibilidades. Eu entendo que hai que tomar, pero dunha maneira xa urxente, medidas a nivel central, incluso a nivel europeo, para protexer as familias, para protexer a xente que ten fillos, dependendo da súa renda. En fin, haberá que usar algún criterio que, vamos, que os expertos saberán cales son, pero creo que hai que axudar dun xeito moito máis eficaz, moito máis intenso, porque senón Galicia no seu conxunto, non só Carballedo, Chantada e Galicia, o sea, que está perdendo no seu conxunto poboación, pois corre un grave risco, e temos, como sabemos todos, a pirámide invertida, e se seguimos por ese camiño, pois creo que mal vamos. Por tanto, hai que facer un chamamento ás administracións. Xa non é suficiente a Xunta, eu creo que ten que ser a nivel central e a nivel europeo, e facer políticas, xa digo, moi intensas e de moita forza para corregir xa
porque senón é evidente que nos estamos perdendo poboación, e que, bueno, que cada vez nos facemos máis maiores, e que temos que dar unha oportunidade pois aos xoves, aos mozos, e teñen que tirar para diante de outra maneira. Falaba vostede, pois, eso, de maiores, non? Xa temos que rematar e dar paso á publicidade, pero gustaríame que dende aquí, pois, nos contara en que se vai a poñer a traballar vostede, pois, de cando tome posesión novamente, e se a residencia de maiores segue a ser un dos grandes proxectos para Carballedo. É un dos proxectos que teño que levar adiante de calquera maneira. É coñecido que teño o apoio da Xunta de Galicia, nós temos todo feito. É certo que a Xunta de Galicia en algún momento estuvo un pouco paralizada, tamén supoño que polas súas dificultades económicas, pero bueno, nos temos falado moi seriamente, tanto co presidente como con conselleira de Benestar Social, e o noso compromiso firme que esa residencia vaya para adiante, porque eu creo que é unha cousa de xusticia, é unha cousa moi necesaria. Nos queremos que a nosa xente que este no seu pobo, no seu entorno, que non se teña que desplazar a outros concellos da comarca ou de outra provincia. Queremos que este ali, eu creo que Carballedo a merece, e, bueno, é un dos empeños que teño no meu programa e que ten que salir para adiante, porque se non é así, pois, en fin, teremos que replantexarnos por moitas cousas. Pois vexamos si vemos pronto esa residencia en funcionamento en Carballedo. E antes de dar paso á publicidade, lembramos que, bueno, co 100% escrutado no seu concello en Carballedo, pois temos os 8 concelleiros con 1.269 votos para o seu partido, 318 votos que lle dan 2 concelleiros ao PSDG-PSOE e un concelleiro que conserva o BNG. Agradecemoslle moito a súa presencia aquí no plato de Tele20. Continuamos a falar cos protagonistas, non, que son todos destas eleccións. A continuación creo que falaremos con Lavandeira, o candidato do BNG en Chantada. Moitas gracias e a vos, moitas gracias. Ata pronto. Hasta pronto.